Nacín no Incio, fixen o bacharelato en Monforte, estudei Enxeñería Agrónoma na Escola Politécnica Superior de Enxeñería do campus Terra da USC, onde fixen o doutorado. Just like you said. Fui nomeada vicerreitora de coordinación do campus de Lugo no 2018. Teño a ben ser a primeira muller que accede a este cargo. Na USC, como no resto de universidades, as mulleres somos maioría e con moito talento, aínda que só ocupamos o 8% do liderado das universidades. De feito, nunca tivemos unha reitora ao fronte da nosa institución en 500 anos de historia. A docencia e investigación centrada na hidroloxía marcan a miña carreira profesional. Son profesora titular do Departamento de Enxeñería Agroforestal na EPS e nunca tiven limitacións ni rexeitamentos para desenvolver ambas facetas nunha titulación moi masculinizada. Na vertente dos cargos públicos queda moito camiño por recorrer. No subconsciente prevalece o modelo clásico cando é moi importante optimizar todo o talento de homes e mulleres. Compre romper estereotipos e penso que a empatía e a capacidade de diálogo son necesarias para vivir en sociedade. A formación e a investigación son dous piares fundamentales da sociedade e vitais para as mulleres e homes.